Vimos de autorizar o gasto da primeira fase da prolongación da vía Artabra en autovía ata a súa conexión coa autoestrada do Atlántico. Vamos a licitar nas próximas semanas unha obra por valor de 29,6 millóns de euros e prevemos que cando se realice a segunda fase, que a conexión co tronco da autoestrada, que tamén está dentro de esta obra, chegaremos a un investimento de 35 millóns de euros.